Pavimentar o vial dende a entrada do polígono de Sete Pías ata a nave do viveiro de empresas, instalar sumidoiros de pluviais para evitar anegamentos e realizar as sinalizacións pertinentes. Estas son as actuacións proxectadas por Cambados e Ribadumia no Parque Empresarial. Son obras necesarias e demandadas, tendo en conta a actividade que ten este polígono, que é, sin duda, un dos que máis actividade ten na comarca. Non hai máis que ver o porcentaxe de ocupación de parcelas. As actuacións arrincarán o vindeiro mércores e suporán un investimento de 120.000 euros. Os cartos proceden de fondos europeos a través da Xunta de Galicia e os concellos terán que achegar o 20%. Nós creemos que é importante facer este tipo de obras. Súmanse xa máis de medio millón de euros que se investiu nos 4 anos pasados aquí no polígono industrial. Este é un novo investimento máis que traemos para aquí, para o polígono industrial, e creemos que é importante que se mellore sobre todo a seguridade das persoas, dos traballadores e das persoas que veñen aquí ás empresas do polígono industrial. Para nós é moi importante e tamén dar unha mellor imaxe para as empresas que están asentadas aquí en Cambados. Os edís tamén advertiron que os traballos afectarán a circulación rodada, por iso pediron paciencia aos empresarios e usuarios do polígono. Publicidade e as restriccións do tráfico que vai haber, que se van tratar de minimizar no máximo posible, pero un carril vai estar cortado a circulación mentras reparan o outro. Non queda cortada totalmente o tráfico, pero é a principal vía de acceso ao polígono e algunhas restriccións sí que vai haber. O obxectivo deste paquete de actuacións é mellorar a seguridade viaria do polígono de Sete Pías.